E a todas, bueno, máis, e aquí acompañando a súa familia, vamos a lembrar e a honrar a memoria dos nosos amigos e compañeros Vitoria e Carmelo. Lembrar tamén a dúas persoas boas e generosas, a dúas persoas que nos sentidas a punto de común de facer un mundo mellor ao longo da súa vida. Un mundo mellor para todos e para todas. Carmelo e Vitoria son dúas persoas tamén que, a pesar de todo, siguen con nós aquí. En todas as nosas actividades facemos a prol da vida, a prol da legalidade, a prol desta ría, e en prol desta barbaridade, o siguen estando. Eu quería tamén en estes momentos recordar a todos aqueles compañeros que hoxe xa non están con nós. Santiago Torrey, Ramón Capotillo, Fernando Castilla, Oliveira, a Julio Pico, a Bastida, a Mel San Xoán, a Elena Sánchez, a Luis Matalobos, a Pepe Leite, a José Luis Rodríguez Pardo e a Ricardo González, que fai moi poquinho tempo nos deixou. A todos eles tamén, no nombre noso e do comité, o noso reconocimiento e a nosa gratitud. Fernando. Este poema que vou ler é para Vitoria Carmelo, é para todos os amigos, especialmente para os máis cercanos, para Ricardo González, compañeiro de Ángeles, el compañeiro de Trañamelo de Pelo, de aqueles anos 70, Carmelo, Vitoria, e a Pepe Leite, o poema dele, Mela, profesor de literatura e compañeiro moitos recitais. O escribir a Pepe este poema e o recitara aquí mesmo para Carmelo cando plantamos estes 3 carballos que son de todos e todas nós, dos que estiveron, dos que estamos e dos que estarán, porque a vida, entre outras moitas cousas, é tamén unha carreira de relevo. Carmelo no mar e no vento, a conta atrás. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Miles de barcos monocasco pasando por diante das nosas costas. Un día tiña que suceder. Miles de peixes mortos. A conta atrás. 7, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Miles de metaneiros pasando entre castelos. Millóns de medidas de gas dentro da ría. Un día pode suceder. Miles de persoas mortas. Perdoade que os Carmelo marchou por os buracos do planeta. O vento de León Felipe o acompaña. Que o vento de León Felipe nos acompaña a todos. Son xa 20 anos que loita que é un final favorable todo este cosas. Estamos na conta de queremos matar este propósito non só o propósito de Carmelo, vou tocar unha canción que se titula O Vals de Cairo, unha canción que fixo o violinista Ana Valiña para a Acción Cultural.
está chea de esperanza, de que algo lo imprescindible para que podamos continuar. Esto es realmente un poco de esperanza. Pues ahora, para rematar, si os parece, vamos a hacer la ofrenda floral. Vale.